pois o primeiro de todo é a iluminación da palabra, na súa precisión natural, no seu recto significado, ao que o autor nos fai volver unha vez que traspasa o biográfico e ingresa no poético. Por iso os lemos as palabras como recén nacidas na apertura ao mundo que o noso autor acouta, mesmo cando foron inclusive abolidas dos repertorios gráficos, léxicos ao uso. Palabras que están no espazo fundacional da súa poética, as terras do Courel, centro activo ao que sempre se regresa para recuperar os limos obstinados do fondo. O lugar onde o home se fixo poeta e sentiu a intimidade do mundo, onde se sente, como ten escrito Brines, posuidor da suprema sinxeleza da inmortalidade e da inocencia. A voz da natureza. O xío é un desvelador de misterios, de paisaxes, de emocións cósmicas, de realidades aínda innominadas e de segredos, cousas que achan por vez primeira o seu significado para o poeta e para os seus lectores na luz que lles dá o verso. É iso o legado que nos transmite o autor, descubrir para Galicia e para o mundo unha realidade pura e latexante que logra aproximarnos con máis fidelidade á terra, ao tempo histórico e máis ao ritmo cósmico, mediante a entrega ao instante plenamente vivido en armonía cos seres e coas cousas. Só se canta o que se perde nunha arena de rescate permanente, e iso despois de que a conciencia desa dor nos conmocione. E ao final da conmoción, cando o poeta pode contemplar serenamente e contemplarse, daquela abrolla o acto creativo, cabal, impetuoso. Nada extraña que un grupo de poetas axexantes, descubridores da paisaxe rural, do mundo campesino, aparece entre nós nun momento en que a desfeita dese mundo está a ser evidente. Pasa iso con Otero Pedraio. Tamén coa serie de cantores da montaña e da terra xa luguesa, Noriega, Crecente Vega, Aquilino Iglesia, Díaz Castro, Manuel María. E sucede especialmente dunha maneira conmovedora e tráxica o poeta da Serra do Courel, elevando o seu sermón na alta montaña, cara á terra, cara ao vento e cara ao ceo, como profeta antigo. Esta condición tema con Pondal, moi especialmente, constatando tanto o drama existencial como o existente, intuindo como se desarbora o esteso mundo no que quere afincarse para zugarlle a seiva. Por iso busca nel, no seu pasado, unha fidelidade irrenunciable aos eidos, a suprema razón do estremecido canto. Por iso aperta e acouta, con animal instinto, o seu marco natural e vital propios, a atadura máis directa con Galicia, e se entrega ao latexo eficazmente estético e humanamente intenso. Por iso se abandona ao tempo cíclico, paisaxe e cosmos, en eterno retorno, lei e medida arcaica, e o seu marco e o seu país son, así mesmo, arcaicos, pulsacións vellas inseridas nun século de aceleracións e destruccións vertixinosas. Sobre este estado de ánimo insiste o autor desde a inicial composición do libro, que xa se constitúe en totalizadora, en principio e finalidade, no rigor consciente do poeta creador. Courel dos tesos cumes que ollas de lonxe, e aquí síntese ben o pouco que é o nome. Tras esta secuencia poética, indicativa da grandeza natural e planetaria que empequenece aínda máis o home, predisposto á creación, a posuir e dominar o seu obxecto, pero inerme ante el, o autor, debrúzase nun primeiro acercamento sobre o seu territorio, nominando simplemente o que pretende conquistar,
demarcando espazo a descubrir para lle infundir sentido e universalidade. Case non hai máis que citación toponímica do ámbito caurelao, nomes e cousas que obsesionan o poeta, e de ir ao pía páxero e a boca do faro, deitarme na campa da lucenza nun claro, e de ir a devesa da rogueira e a donís, ao rebolo, a pinza e ao chao dos carrís, e de ir a lousada, a pacios do Señor, etc. Obsérvese que se trata dunha toma de terra, dun desexo posuidor do espazo e máis do tempo, a historia deses nomes, de onde nace despois a vontade de perderse, de integrarse inconscientemente como cousa máis, como unha cousa máis, nese universo, un eido solo onde ninguén me vexe. Compre ter moi presente o marco xeográfico que distera o poeta. Unha vez nos seus eidos, non hará máis alá deses dominios. Todo converxe no solar familiar, na propia casa, casa física e psíquica do autor. E cando a perspectiva aparece ampliada, será para afondar cara ao pasado, cara a raigame anterna e familiar, ou cara adentro, ou cara ao infinito. Así, no poema citado, os lugares máis na extrema da demarcación espacial que se establece son o Iribio e León, lugares precisamente desde os cales viñeron a parada de Samos e Bierzo as avós do poeta. Eis a razón de estar no seu plano. Acto seguido, prodúcese a inserción do home no seu marco vital e natural. O home que sempre aparece como un elemento máis esvaído na paisaxe. Falaremos, despois disto, a propósito de unhas palabras de Cunqueiro, que apenas consegue especial protagonismo en presenza da terra, serras, auga, vegetación, carreiros, en presenza do ceo, aire, luz, neve, brétema. Cumes, mouros das águias, montes do sol e a auga, serras, terras solas, o sol e as nebras. Vai José de parada, rubindo e baixando costas nun soño de idas e voltas, diante e tras dil a serra redonda. Na selección de elementos que o cadro nos ofrece, a figura humana dá total impresión de soidade. Esta mesma impresión, agora de raíz existencial, de anguria e señaldade, acúsase no cuarto poema do volume, onde o poeta se nos amosa instalado xa de pleno no seu da materia contemplada, tinxíndoa co sangue do ser propio, incorporándoa e interiorizándoa. Vai polo monte o camiño outeando como un louco. Eu non sei para onde vai, mentre o quedo mirando. Solo sei que ilí se compre o soño que estou soñando. Isto é, o sitio do home ocupa o camiño, retorcéndose inquedo ata perderse e confluir no soño viaxeiro do cantor tan próximo ás angueiras machadianas. José de Parada, o pai do autor, condición que na composición citada cumpre o sol, representa para este a arena de fuxida, a liña de tensión para evadirse deses ámbitos, disparado ao infinito. A outra forza tensora, os montes, os caborcos, suxeita os voos do poeta nunha atracción telúrica de nai de terra e de carne, pois a progenitora simboliza aquí a permanencia hereditaria, a fixación aos eidos, o engado temporal de historias e de lendas, de cantigas, como ten confesado Noboneira, rendido ante a chamada do marcado con sexo de muller. Porque ao pintor, ao pensador de paisaxes, a natureza invade-o de modo permanente, amoroso, con todo o seu poder, a terra, vence-o e dobrega-o. Ixe algo meu que en todo se me